un 7 de xaneiro de 1913. O 1 de xaneiro de 1992, Francisco ingresou no Partido Galeguista. Durante a súa estancia, Santiago Francisco ingresou no Seminario de Estudio Galego, unha organización creada no ano 1923 polo galego para o estudo e a investigación do noso patrimonio cultural e a formación de investigadores. Despois do golpe de Estado de 1926 e os datos franquistas inhabilitan a Francisco para seguir dando clases na universidade, chamando filas e destinando a diferentes localidades. A edición de libros en galego despois da Guerra Civil era case nula, pero na cidade de Buenos Aires comezaron a datas populares galegas. Nesta obra, Francisco Fernández fai un repaso sobre as danzas tradicionais máis representativas do noso país. O 25 de xullo de 1950 fundase a Editorial Galaxia, na cal Francisco Fernández de Priego terá un papel moi importante. Decidiu tamén a función en Vigo. Queda para conservar a biblioteca de Fermín Fernández Fernández. Francisco entrou na Real Academia Galega no ano 1960 e sucedeu a presidencia da Universidade de 1997 a 2000. E agora, que xa conocemos algo máis de Francisco Fernández de Priego, tomámonos a protagonismo festival. Este ano imos interpretar diferentes temas da tradición musical galega. E como é habitual, comezan os máis pequenos, do cual van a facer dun xeito moi animado, xa que nos van a interpretar o baile da canastra. Forte aplauso para este primer señas cos que iniciamos esta gran festa das letras galegas.
Gracias.